É tempo da entrevista no noso espazo de deporte. É tempo de coñecer a un dos clubes currantes na nosa contorna, porque o clube BTT Triatlón, o Treito de Lousame, organiza distintas probas en distintas actividades deportivas que no mundo da bicicleta pois hai a BTT, hai o cross, a modalidade de carretera e o ir ao monte, e tamén neste caso ocúpanos o duatlón, porque o clube BTT o Treito de Lousame, BTT Triatlón o Treito de Lousame, organiza agora en febreiro a primeira edición do duatlón contrarreloxo por equipos, unha modalidade tamén pouco vista, pouco manida por aquí e que tamén creo que é moi vistosa. Vai a levar ao municipio de Lousame moitos e moitas participantes. Por eso temos hoxe nos nosos estudios a Nolo Sestallo, que é o presidente do clube BTT Triatlón o Treito de Lousame. Nolo, moi boas tardes. Moi boas tardes. Que é un gustazo poder falar con Nolo, porque tuven eu polo menos o gusto de compartir vestiario con el no Muros nos tempos de que xogábamos ao fútbol. Contalle aí a xente que todo o mundo di que era un paquete, un bichico matilla, e o bo que eu fun, que non me creen que un crack de Punteirolo, era o amo da uña, está claro. Bueno, estranas o fútbol, porque creo que non, creo que agora co tema da bicicleta colleste un cariño aí, é unha cousa que engancha, enganchástete a tope, disfrutas, pero... Bueno, ainda seguimos xogando un día a semana fútbol sala, pachanguita non pode faltar. Eso, en veteranos, en Santiago non se perdeu de todo, pero non, a verdad que a bici enganchoume moito, é un deporte que, sobre todo, non depende de ninguén, depende de ti mismo, realmente se te esforzas, sinteste moi realizado, a verdad que un montón. Esta primeira edición do duatlón contrarreloxo por equipos, que non dicen a data, 16 de febreiro, non? 16 de febreiro, sí. Este vindeiro, 16 de febreiro. Vai a borritmos a inscripción, xa levades como 18-20 equipos e hai un máximo de 60. Exacto. Ahora mesmo neste tipo de probas, generalmente, como cada equipo pois depende de bastante xente, generalmente sempre se apuntan a última hora. É complicado ter o cupo completo con moita antelación. Pensamos que vai estar a un bo nivel, non sei se encheremos ou non, pero calculamos ao mellor entre 40 e 50 equipos que podemos ter e esperamos que así sea. Xa sabedes que podedes informarvos a estar sempre ao tanto de cando se pecha o plazo de inscripción ou como vai todo na página de Facebook que ten o clube, Clube BTT Triatlón o Treito, aí vos informan sempre de todo. E digo que esta modalidade original sí que ten habido en outros lugares, pero por aquí na Barbanza non me sona moito da modalidade de duatlón contrarreloxo por equipos. Contanos un pouquiño como vai o tema. No, por equipos a verdade que por aquí non se suele ver, o que si eran bastantes os nosos socios que querían realmente ese tipo de proba, porque nós incluso facemos un equipo para ir ao campeonato de Vedra, que é a semana seguinte. As inquietudes que tes no mundo da bici que che gustan e intentas facer novedades ou intentas pois eso, innovar cada día, decidimos, xa tíamos a idea de hai un par de anos, pois decidimos facer esta proba porque a nós queremos intentar tamén que un dos nosos equipos este ese día, sempre se nos quedan os sitios cubertos, os cruces cubertos para que toda a xente este segura, porque o primeiro que queremos é tapar todos os cruces, que é un circuito cerrado, e que todo o mundo este tranquilo, que non vai pasar un coche, etc. Unha vez teñamos todo iso coberto, un equipo do noso clube pretendemos que tamén dispute, máis que nada, pois, para dar un pouco de morbo, e porque a semana seguinte eles van ir a Vedra. E un pouco viña o tema dai, viña de facer un dualón de carretera, porque nós o facíamos de monte, pero digamos que ahora a bici de carretera ten moito auge tamén, queríamos innovar, queríamos facer algo diferente, e o de equipos, pois, pareceunos unha idea moi atractiva, tendo en conta que despois sirve como unha posta a punto para ese campeonato de Vedra, que si está petado, que ten moita máis xente, e decidimos lanzalo. É a primeira vez que o vamos a facer, imaginamos que algún pequeno error cometeremos, pero bueno, trataremos de facelo o mellor posible e despois valoraremos tamén, e que a xente tamén opine que lle gustou. Que hai que apostar por modalidades un pouco menos habituais, porque como me comentabas antes de empezar a conversa, o tema da bici vai un pouco por modas e cansa rápido, igual colle aí un auxe e un furor a BTT, pero despois xa decae un pouco, empeza o tema outra vez a carretera, o ciclocross, e a xente sodes cus inquedos os da bicicleta, macho.
Sí, a verdade que nos últimos anos eu sobre todo o que empecé a que a min o que máis me gustou é que sigo dicindo que o que máis me gusta e onde me divirto é no monte, o BTT. A min a bici de monte encántame. O que pasa que unha vez que empezas cunha cousa atraenche outras e demais. E na bici, nos últimos anos para min o que houve, cando eu empecé era todo BTT, houve un auge moi importante da bici de carretera, ves ciclistas a diario, todos os días, estáse vendo continuamente. Despois veo aí o dualón cross, que nós tamén facemos unha proba, empezaron os dualóns de carretera, e este último ano creo que foi o boom do ciclocross. O ciclocross ahora mesmo está petadísimo todas as probas, é unha modalidade tamén moi divertida, moi explosiva, e bueno, hai tendencias, e agora parece que para o ano igual temos previsión de que o dualón cross volva a coller auge, pero bueno, xa se verá, isto tamén a xente é como lle dea e cambia cada 2x3. Nós ahora mesmo, que si este ano, ahora empezamos, porque vamos a facer 3 probas e vamos ter unha de cada, que é o dualón por equipos de carretera, en maio facemos a BTT, e en novembro, máis ou menos en novembro, volvemos a facer un dualón cross. Eso vamos a organizar este ano, témolo en mente. Pois nesta primeira edición 4 km e medio para empezar de carreira a pé, 19 de bicicleta e finalízase de novo con carreira a pé 2 km e pico tamén. Todo por o fermosísimo municipio de Lousame, cunha riqueza paisaxística enorme da que temos falado xa un capacho de veces, non necesitas a case que presentación. Durillo ou lévase, que tal? A dureza sempre a pon o propio corredor. O de Durillo, a carreira a pé é prácticamente bastante llano. É un circuito de 2,2 km aproximadamente, hai que dar 2 voltas, faz a transición, e son outros 3 voltas a un circuito de 6 km e algo, máis ou menos os 19 km. Para acabar finalizando con unha volta de 2 km 300 aproximadamente correndo. O duro, eu sempre digo, ti podes ir ao sitio máis llano do mundo e facelo super duro, o sea que a dureza vai depender da caña que lle queira meter cada un. E despois tamén conta a estrategia, porque os equipos compóñense de entre 4 e 6, dado que puntúan 4, é dicir, 4 é o mínimo, pero podes ter 6, co cal, pois, 2 poden ser os que tiren, e despois quedar rezagados, e aí a estrategia tamén é importante, non? Efectivamente, nós, o equipo mínimo é entre 4 e 6 personas, sempre teñen que chegar 4, que é o mínimo, e, bueno, aí as estrategias xa xoga cada un. Non sabemos, eso xa depende se tes a suficiente xente como para poderes facer eso e con que idea vas. Eso xa o veremos o día da proba, porque tampouco me atrevo a aventurar cada unha estrategia que vai a seguir, nin son eu que non debe de decidir. Pero bueno. Supoño que habería que tamén moverse moito no senso de colleitar a axuda a nivel organizativo que proporciona a Protección Civil, imagino que tamén o Concello de Lousame. Nese sentido estivestes ben respaldados, porque claro, hai que cubrir todos os cruces e que todo o circuito este ben pechado. Sí, nós en principio Protección Civil solicitamos a axuda tanto de Protección Civil de Lousame como de Noia. O Concello sempre nos pon facilidades, a verdade que para calquer tipo de proba sempre nos axuda, e despois o traballo máis grande é da propia xente do club. En concreto, ese tipo de circuito, como é un circuito totalmente cerrado, necesitamos tapar todos os cruces, necesitamos xente voluntaria, lógicamente, que intentamos que a primeira que veña do propio clube. Se hai alguén conocidos, ás veces venche conocidos, amigos, que tamén sempre che veñen botar unha man e sempre son benvidos, porque o que sí que temos que pensar é que ao ser un circuito cerrado non pode haber ningún cruce que estea aberto, senón podría ser contraproducente, podría ter un perjuicio para os corredores, eso non o podemos permitir. En tema homes, mulleres, canto varía a cousa? Vendo os inscritos, cantos equipos femininos? Supoño que máis masculinos. Hai máis masculinos. Femininos hai algún, e tamén somos conscientes de que hai varios que che están chamando mensajes para anotarse cando remata o plazo, que é na mesma semana prácticamente, 2 ou 3 días antes, e máis masculinos que femininos, é así. Pero bueno, nos animamos a todos, homens, mulleres, que veñan participar, que son benvidos, non hai problema.
Só sabedes, estades máis que invitados, animamos vos a participar neste primeiro duatlón contrarreloxo que organiza o Clube BTT Triatlón o Treito de Lousame este vindeiro 16 de febreiro. Un clube, o BTT o Treito, BTT Triatlón o Treito, que xa leva anos, aínda que vos, os que collestes o testigo, recentemente non levades tanto, pero xa ten anos, desde anos atrás, experiencia na organización de eventos, participades en moitísimos. Canta xente formades a restora parte do clube? Ahora mismo socios, no último censo que foi ahora mismo en nada, hai un mes, se non me equivoco, éramos 50 ou 51. Hai bastantes socios, hai bastante xente involucrada. Eu sempre digo que isto é complicado porque organizar isto sempre che quita traballo, sempre che quita tempo que lle dedicas a túa familia, isto non é remunerado, vaiche todo a base do teu tempo, pero bueno, os socios que están involúcranse, que é algo que nós que levamos pouco tempo na directiva percibimos que a xente está se involucrando con nós, o cal desde aquí teño que dar as gracias porque hai inquietudes, hai xente que se preocupa porque as cousas vayan ben, e ao final o tío que buscas é que a xente quede contenta, organizar cousas, que a xente quede contenta e demais. O club xa ten moitos anos de trayectoria, BTT xa levamos 10, por exemplo, nesta cousa si é unha novedad, pero é o que falábamos antes, innovar e probar cousas novas e a ver que tal salen e divertirse. Non estancarse porque, como comentabas antes, é o mesmo que no tema das probas a bicicleta logo se cansa un da BTT e cambia e proba outra modalidade. Tamén pasa un pouco con clubes este tipo que hai que actualizar. Ti, por exemplo, hai un ano entrabas no clube e ahora eres o presidente, hai que cambiar un pouco as caras e hai que moverse para que a xente non se acomode, non se estanque, non? Sobre todo, o máis difícil é sempre ter ilusión. Eu levo 3 anos no club, pero un como presidente desde o ano pasado, e si desde fora, o máis difícil é ter ilusión, porque aprendes a valorar as cousas desde outro punto de vista cando estás na directiva. Cando simplemente formas parte dun club e vas a unha BTT, é moi fácil criticar os defectos, que estaban ben marcadas, se estaban mal marcadas, se che gustou isto, se non che gustou isto, ou outro, etc. Ou se había agua fría e non había agua quente. Pero cando de verdade estás dentro e ves o que costa facer todo isto, o tempo que lle tes que dedicar, se levares nada a cambio, aprendes a valorar moitísimas cousas. Aprendes a ver e daste de conta que, ahora cando vamos a un sitio, por exemplo, cando vou a unha BTT e vexo algo que non me gusta, hostia, ao final xa lle dis, bueno, mira, para a próxima, igual isto, cámbiache moito a percepción das cousas. E iso é importante ter ilusión. Eu, por exemplo, cada 2 anos renovase presidente, non sei se votarei 2 ou 4, os que sean, pero si teño claro que no momento en que vexa e eu perde ilusión, é mellor que vai outro para o sitio, o equipo directivo estamos de acordo todos neso, e que cree outras cousas e outras inquietudes, para precisamente non se estancar e continuar facendo deporte, facendo cousas relacionadas coa bicicleta que é o que nos gusta. Tamén fai falta que a familia se xa un pouco comprensiva, porque ese tempo que comentabas que se lle resta a familia non é como cando chega o marido borracho do bar que xa está a muller así, pero haberá algún día que tamén che espera así, non? máis de un, porque ao mellor dis que chegas ás 2 e chegas ás 2:30. Podes pinchar, podes pasar 1000 historias. É curioso, pero nunca preguntan, pasou algo, non? Din que comer. Pero bueno, ben, eu no meu caso polo menos teño moita suerte, é moi comprensiva, permíteme ir a casi todas as probas as que quero, sempre, lógicamente, vas repartindo, os nenos, pois tamén hai que dedicar tempo a él, e bueno, é como a min os demais compañeiros, os que están solteiros pois xa teñen outra fortuna, pero os que estamos casados e con fillos xa é máis complicado. Pero bueno, vai ser repartindo, hai que saber tamén tes que saber que hai que repartir, temos que repartir nos mismos, pois a esta sí, a esta no, a esta sí, a esta no, e intentar ir capeando, que é a única maneira. Dicíasme antes, tes en mente, non o tes ainda decidido, pero tes en mente probar aí o Gran Fondo Ézaro. Son unha locura, Pero ti vistes esas rampas que súbelas no coche en primeira, esa da pánico que parece que o coche vai dar tompo para atrás. Home, eu contaba que estuveras ti ali a poder. Sí, home, espera sentado. Se eu poño unha cama no alto da costa, sí. O Ézaro gústame, mólame moito, fun 2 anos, e este ano vamos a volver.
todas as probas que estén aquí ao lado, eu sempre digo que hai unha cousa curiosa no tema do ciclismo en moitos sitios, e é que a xente de aquí valora máis as probas de fora que as propias de aquí. Nós temos, entre nós, no mundo da bici, sempre falamos, joder, estás disposto a pagar unha cuota de 40 euros para anotarte un sitio e pagar un desplazamento de 400 km e un hotel e tal, se che van a 400 euros, e dis que aquí o Ézaro que non vas que che vale 39 euros. Eu, personalmente, penso que todos deberíamos de ir ás pruebas que hai ao noso entorno antes que as de fora, porque creo que é a mellor maneira de apoiarnos uns aos outros. Clarísimo. Para min o Ézaro encántame, desde que empecé a andar en carretera fun, e hasta ahora non me perdí ningún ano dos que fun, e mentras poda, este ano xa me anotei, o sea que, salvo enfermedade ou salvo circunstancias ajenas, irei, e as de por aquí cerca tamén animo a todo o mundo a que primeiro vai as dos veciños, que creo que ao final debémonos de axudar, e despois máis adiante, pois, que vaya por aí adiante, que tamén está ben ver o de fora, é impresionante ir a Lagos, ir a Monegros, ir a 101 Peregrinos, son pruebas espectaculares, 8.000 personas, 5.000 personas, é algo que o tes que vivir algunha vez na vida, tamén o consello, pero bueno, non deixar de apoiar os do lado da casa, esa é a miña idea. Pois, como ben di Nolo, xa sabedes, as probas que fan os clubes aquí hai que apoialas, hai que estar aí, hai que animarse con estas probas que creo que é un reto para calquera que sexa deportista, é un reto bonito, e incluso para o público que se congregue en Lousame ese vindeiro día 16 vai estar espectacular esta modalidade. Duatlón contra reloxo, primeira edición organizada polo clube BTT Triatlón o Treito de Lousame. Nolo Sestallo, presidente, pois moitísimas gracias, un placer volver a verche despois de tanto tempo, machi. A ver cando quedamos para botar unha pachanga. Calquer día, cando afile a uña e a corte co corta uñas ou que rebordadora. Ben, pois, despois da entrevista, despois de ter falado con Nolo, quédanos pechar hoxe o tempo de deporte os luns con que? Ca táctica futbolística, con Estudio Eladio. Imollalo. Pagas moito de calefacción? Escoitas molestos ruidos de fora? Agma dache a solución e llamos a tu vivenda en 24 horas sen obras, de maneira rápida, limpa, ecolóxica e moi eficiente. Con o noso sistema por técnica de insufrado aforrarás ata un 50% na tua factura para casas, edificios. Agma, e disfruta do teu fogar. Amaneció. En Muebles Nolito queremos que descanses a corpo de rei, polo que te ofrecemos os mellores prezos con financiación a túa medida. E agora con ata o 50% de desconto nas mellores marcas de descanso máis un 10% de regalo en complementos. Obre, noia, está a Casa da Xoca, un asador que engloba o mellor da nosa gastronomía, con diferentes zoas e ambientes para disfrutar con ou sen nenos, ampla terraza, interior con barra e comedor e parque infantil, ademais zoa de copas e espectáculos onde hai grande variedade de artistas. Toda a información na páxina de Facebook A Xoca, teléfono 981 82 12 42, Nobre, noia.